Saluda. No paro de flipar cada vez que te veo. Pero volvemos estar na mesma. A ver, é mellor que fora o cerveciñas. Que vai o... Antes de empezar a practicar. Celebrando a festa de San Cristóbal, reunímonos como cristianos que celebramos xuntos a nosa fe e que nos poñemos baixo a intercesión, baixo o auxilio, baixo a axuda deste santo patrono do mundo do transporte de San Cristóbal. Santifica, Señor, con tu bendición los dones. Sabemos que todos os produtos chegan estando nos aquí, e senón, cando miremos un estante do supermercado, dámonos conta se non o hai o esenciales que somos. Perdón. Sí. Bueno, nada, no ano 1982 un mozo emprendiu unha aventura que durou 40 anos, que é fácil decilo, pero bueno, os que andamos sabemos que non é fácil e nada, hai aquí un pequeno homenaje de, bueno, dos teus netos e da tua familia.